Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un novo faradoiro hoxe con deputados no Parlamento Galego. O primeiro, xa saben, enviarlles un saúdo aos ointes de Radio Obradoiro e tamén a todos aqueles que seguen este programa dende calquera punto de Galicia, grazas a R e grazas ás emisoras de Onda Nós, o canal Rías Baixas Barbanza, 10 TV, a 7 Televisión Tele20 e Televisión de Bergantiños. Hoxe imos intentar aclarar como lle afecta a fusión de Caixa Galicia e Caixa Nova o auto do Tribunal Constitucional que levanta a suspensión de 8 dos 11 preceptos da Lei de Caixas Galega recorrida polo Goberno Central. Os populares din que o auto clarifica o proceso e que o recurso foi abusivo. Os socialistas insisten en que o protocolo asinado polas dúas caixas non é de todo compatible ca lei saída da Cámara Galega e os nacionalistas non queren mercadeos cunha norma que aseguran encaixa na Constitución. E todo isto na véspera de que o Goberno Zapatero aprobe o proxecto de reforma da Lei Estatal de Caixas. Entre mentres, o Parlamento Galego comeza a traballar para reformar a lei que rexe a Compañía de Radio e Televisión de Galicia e diso falaremos tamén hoxe con Pedro Puy, deputado do PPDG. Ola Pedro, que tal? Hola, que tal? Benvido. Xaquín Fernández Leiceaga, deputado do PSDG. Ola Xaquín, benvido. Hola, e Carlos Eimerich, deputado do PNG. Ola Carlos, benvido. Que tal? Bueno, pois comezamos. O presidente da Xunta di que haberá fusión das caixas e que haberá lei de caixas, que ambas as dúas son compatibles e que o seu goberno está buscando a fórmula xurídica adecuada logo do auto do Constitucional que levanta a suspensión de 8 dos 11 preceptos recorridos. Vou comezar polo señor Leiceaga, que non concorda, supoño, con Alberto Núñez Feijóo. Eu creo que sí, que neste caso vou concordar, justamente. Non vexo eu ninguna dificultade de estar de acordo co presidente da Xunta en que vai haber unha fusión. Eu creo, ademais, que isto é bon para as caixas de Galicia e creo tamén que a Xunta ten que posicionarse sobre cal é a fórmula máis adecuada para que non exista dificultades para esta fusión, tendo en conta a nova situación que la dice a sentencia do Tribunal Constitucional. A fórmula adecuada que seguramente terá que pasar polo Parlamento de Galicia, onde todos teremos a oportunidade de pronunciarnos, non? Neste sentido, pois eu creo que sí, que esa é... En que son compatibles? Non, vamos a ver, eu creo que máis alá das cuestións, digamos, meramente formais, hai unha certa incompatibilidade entre o apresuramento que a lei de caixas, que hoxe está vixente nunha proporción moi elevada, plantea para a renovación do conxunto dos órganos de goberno das caixas, e por outra parte, o que até hoxe se coñece dos ritmos e das formas en que as propias entidades teñen planteada esa fusión, que, entre outras cousas, pasa pola permanencia durante quizás un tempo excesivo, no meu modo de ver, durante 3 anos dos actuais órganos de goberno das caixas. Entón, ambas cousas teñen algunha dificultade. E por eso nos decimos que somos partidarios para que a fusión poida facerse sin ninguna dificultade, pois de actuar para que esta teña todas as garantías de carácter xurídico. As fórmulas poden ser varias, se non hai unha única fórmula, poden ser varias. Vostede citaba unha que seguramente sirve, que é adaptar a lei ao que decidan as caixas. A nós nos parece que isto ten algunha dificultade tamén, digamos, e neste sentido hai quizás algunha outra fórmula para que isto poida facerse. E dende o BNG, señor Eimerich, como se ve vamos ver, este debate? O que non me guste é a lei do funil, non? Aplicarlle a parte estreita a Galicia e a parte ancha ao Estado. Cando desde determinadas forzas políticas falase da precipitación da lei galega, sen embargo, non se di nada a respecto de que mañán o Consello de Ministros, o parecer, segundo informan os seus medios, vai aprobar unha reforma da lei estatal de caixas por decreto lei. Máis apresurado que iso non hai nada no ordenamento xurídico. Decreto lei reservado do artigo 86 da Constitución para os casos de extraordinaria e urxente necesidade. Pregúntome cal é a extraordinaria e urxente necesidade que obriga agora a facer vía decreto, sen pasar polo Parlamento, sen abrir un debate público, non? A respecto dunha cuestión que para Galiza é fundamental, reformar as caixas. Entón, eu creo que debemos ser serios, non? O protocolo é un pacto entre entidades privadas. Ten que adaptarse a lei ao protocolo, é dicir, que isto, un acordo entre particulares, ten a lei que adaptarse a ese acordo entre particulares ou terá que adaptarse ese acordo entre particulares á lei. Eu creo que é o segundo. Entón, haberá que adaptar o protocolo á lei. Adaptar o protocolo á lei. Ademais, vamos ver, eu creo que hai un 99% do protocolo que non se vai ver afectado pola nova lei. Home,
as condicións económicas, financeiras da fusión non se vai ver afectado pola nova lei. Que haxa quen diga, bueno, que a nova lei vai afectar a que determinados cargos políticos en activo estexen no Consello de Administración da Nova Caixa. Bueno, pois que se lle vai facer? Pois terán que marchar. Ou é que a lei vai afectar a que determinadas persoas, directivos das caixas, que superan o límite de idade establecido na lei galega, non podan seguir. Pois que se lle vai facer? Porque a lei ten que ser cumprida por todos. A lei é para todos, decimos nós, non? Desde o Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, eu creo que isto é o que hai que facer. Non hai nin que pedir informes xurídicos, e xa sería absolutamente estrambótico pensar que o Parlamento ten que reunirse, como ven de decir o alcalde de Vigo do PSOE, o señor Caballero, para modificar a lei de caixas e adaptala ao protocolo que asinaron os actuais dirixentes das caixas. Pois non, señor. É que as caixas non son propiedade dos actuais dirixentes. E a min, e o Bloque Nacionalista Galego, prodúcenos, pois unha certa tristeza ver que a fusión que se vai facer, e iso é bon, pois se faga de alguna forma salvaguardando intereses que non sempre son compatibles co interese xeral. Mesmo por unha cuestión de limpeza, por unha cuestión hixiénica, eu creo que as vellas familias, que os vellos grupos de presión, que levaron as caixas a onde están actualmente para ben e para mal, non deberían ser os protagonistas desta nova etapa, desta nova caixa fusionada. Nos sempre dixemos, hai unha nova lei, ten que haber unha nova caixa e ten que haber novas persoas ao frente. Vai haber unha nova persoa ao frente. O señor Pego, pensamos que é unha persoa moi boa para pilotar esta etapa, pero quizáis o señor Pego debería ter máis liberdade para facelo e esta lei o que lle vai permitir. Señor Puy. Eu non supoño que non che sorprenderá que diga que estou moi de acordo co que dixo o presidente Feijóo, non? Sobre esta cuestión hai que, así como primeira intervención, tres cuestións ou tres ideas. A primeira é que, efectivamente, o importante é que a fusión está en marcha e que, ademais, polo que están dicindo todas as partes que están participando nela, en a medida en que xa hai algunha intervención pública, tanto do Banco de España como por parte da Xunta, vese esta fusión como un proxecto realmente que vai camiño de crear unha nova gran caixa. Eu creo que isto é o que todos debemos de primeiro sinalar, é dicir, que o proceso vai ben, mesmo con independencia do curioso avatar que viviu a Lei Galega de Caixas. A Lei Galega de Caixas, efectivamente, tivo un recurso polo que se suspenderon 11 artigos completos, ademais, algúns artigos eran bastante longos, porque especificaban, por exemplo, a composición de órganos de goberno como a Asamblea das Caixas, establecendo moitos porcentaxes. O recurso afectaba únicamente a un pequeno inciso dese artigo, pero o goberno, extralimitándose, como lle di agora no auto o propio Tribunal Constitucional, pois pediu a suspensión completa do artigo. O levantamento da suspensión, o que é o proceso de fusión, só afecta, como decías ti no teu resumen, que decíamos os do PP, só afecta para ben, porque un dos artigos controvertidos era o que facía referencias maiorías necesarias para a dación de acordos ordinarios. O goberno decía que eso non valía para a fusión, cando na mesma lei de caixas hai outro artigo que regula as fusións, as maiorías para as fusións. Eso foi o que dixemos, foi o que alegou a Xunta, foi o que alegou naquelas negociacións bilaterais a parte o goberno da Xunta, foi o que alegaron os letrados do Parlamento e agora o Tribunal Constitucional non só di que está ben sistemáticamente colocado no aspecto da fusión, sino que ademais lle lembra o abogado do Estado que hai dúas sentencias que xa están feitas sobre ese artigo que din que é perfectamente constitucional. Por lo tanto, o único artigo que afectaba a fusión propiamente era o relativo á maioría, moi indirectamente, pero ahora sí que están despexadas todas as dúbidas. Poñámonos que unha asamblea votara e que saíra un resultado que fora conforme á maioría que marcaba a lei galega e non conforme coa maioría que marca a Lorca. Podría haber tido un problema aí. Ese problema está despexado. Por lo tanto, o levantamento da suspensión o que engade certidume. E, ademais de engadir certidume, demostra que no seu momento aí houbo unha actuación, digamos, bastante contraria ao que debe ser o tratamento respectuoso coas leis autonómicas e mesmo en caso de conflicto polos mecanismos normais dialogados de corrección destas discrepancias. Se o que estamos a falar é do problema das renovacións, eu simplemente o que quería recordar é que iso é un tema que vai nunha disposición transitoria. Como todos sabemos nas leis, as disposicións transitorias o que tratan é adaptar a norma ao tempo precisamente no que se produce a súa promulgación e publicación.
Evidentemente, esas disposicións transitorias estaban feitas pensando no momento en que se aproba a lei, que foi xaneiro, primeiros de xaneiro, foi discutida no Parlamento en decembro, e agora estamos en xullo. E polo medio houbo moitas cousas, houbo acordos privados, isto é certo, pero tamén houbo actuacións públicas. Por exemplo, o feito de que recentemente o Banco de España lle dese o visto bo o plan de negocio das caixas, e mesmo este acordo fose comunicado a Bruxelas, e mesmo que este acordo teña implicacións tan importantes como o acceso ao FROB, é dicir, os 1.200 millóns que para a fusión van a ter axudas, quere decir que hai algo máis que o que é un acordo entre partes, porque eu desde logo tamén estou de acordo en que un acordo privado entre partes, un protocolo de fusión, non pode contradir a lei. Pero non é iso do que estamos a falar. O que estamos a falar é que a lei está prácticamente inteira en vixencia, que o protocolo, por suposto, ten que respectar a lei, pero que tamén é certo que hai actos con proxección pública e que son moi importantes, que son precisamente os que facilitan a fusión, que é o noso obxectivo, facilitar esa fusión, que agora están noutro momento, simplemente. Por aquí, algo que apuntar, señor Liceaga? Sí, unha pequena matización ás palabras do señor Puig, no sentido de que non é que a lei tuvera un recurso, a lei ten un recurso. O que fixo o Tribunal Constitucional foi simplemente actuar sobre o levantamento ou non, o levantamento parcial, digamos, dos artigos recurridos, que fai en 8 supostos e mantén en 3, ¿no? Pero queda aínda por pronunciarse sobre o fondo. Entonces, sobre o fondo veremos, ¿no? E o que decide o Tribunal Constitucional, pois haberá que respetalo. E previsiblemente, leendo, digamos, este auto do Tribunal Constitucional, pois previsiblemente hai un posicionamento que se pode interpretar, digamos, de que sobre algúns artigos, pois eles ven que a lei galega pois é plenamente conforme á distribución de competencias, e noutros casos teño que decir que dá a impresión de que non. Entón, veremos o que pasa cando se pronuncie. En segundo lugar, en relación co asunto que se planteaba na pregunta inicial, na disposición transitoria a que se aludía, se di que o proceso de renovación dos órganos das caixas ten que completarse en 2 meses, dos cales xa transcurriron 50 días. Transcurriron 8 meses. No, pero transcurriron 50 días até que se suspendeu, digamos, a aplicación da lei. Mentras tanto, sucederon moitas cousas, acordos privados que implican compromisos públicos dese tipo que se está dicindo, e, por tanto, nós o que planteamos é que a situación agora é nova e que, seguramente, esa perspectiva de renovación completa en 2 meses, que teria que ser pois antes do mes de agosto, se a publicación no BOE é cando parece que vai ser, pois choca con ese proceso de fusión no que están embarcadas as dúas caixas. E non é tanto porque deba prevalecer o protocolo sobre a lei, que eu non estou dicindo nada deso. A lei se aplica a todos e debe prevalecer sobre calquera acordo privado. Pero o certo é que hai un proceso en marcha que a renovación implicada na disposición transitoria segunda significaría que todos aqueles que estuveron participando neste proceso pois se marcharían para casa e habría que elegir uns novos membros da Asamblea e do Consello de Administración. É razonable en estes momentos someter as caixas a ese proceso de renovación nun 75% dos seus órganos de goberno? Pois esa é a dúbida que nós temos. E se non se fai, que sucede? Bueno, esa é a cuestión que queremos aclarar. Eu leo, non tanto na prensa galega como na prensa económica que se publica en Madrid, justamente o que decía vostede ao principio, que a Xunta está buscando a ver como fai compatible unha cousa e outra, que é justamente o que nos decimos. Poñámonos a ver como facemos compatible unha cousa e outra, que eu creo que é do que se trata, para que a fusión poida facerse nas mellores condicións, para eliminar todas as incertidumbres que poida haber, para que prevaleza a lei, porque iso é o que debemos defender. Vamos, ten que ser así, é dicir, non pode ser de outra maneira, non pode ser de outra maneira nun Estado de Dereito, e para facelo da maneira en que isto non choque co proceso que está en marcha. Hai que buscar unha saída. E xa digo, eu creo que desde o punto de vista técnico, solucións hai varias. Desde o punto de vista técnico, varias. Ahora, hai que acertar a mellor tendo en conta o punto de vista tamén de todas as partes. Adiante, señora Merich. Cando falamos da aplicación da lei, non debemos entrar en suizos de oportunidade, non? É oportuno aplicar a lei ou non? Mire, a lei foi aprobada polo Parlamento Galego, supónse que foi aprobada valorando pois tamén a súa oportunidade, valorando o interese xeral. A lei agora está plenamente en vigor, porque houve un recurso político que impediu durante estes meses que a lei fose plenamente eficaz, e seguramente algunha finalidade se conseguiu,
con ese recurso, agora me referirei a iso, e, home, eu creo que xa o suizo de oportunidade que se podía facer sobre a lei xa o fixo o Parlamento cando aprobou. Non o poden facer agora os aplicadores para dicir, bueno, a lei convenme, aplícome. A lei non me convén, non aplico, porque entón, oiga, quen vai pagar os tributos? Pois a mí non me interesa cumplir a lei que establece o IRPF, porque neste momento non me ven demasiado ben pagalo, non? Entón, deixámoslo para o mes de agosto, para o mes de outubro, a ver se estou algo mellor, e aplico a lei nesa altura. Non, mire, a lei está aprobada, perdón, a lei está en vigor e a lei é para todos. A lei tamén é para os directivos das caixas, que volvo a repetir, non son os propietarios das caixas, tamén é para eles. Porque algúns, cando promovimos unha fusión, non promovíamos a fusión pola fusión, promovíamos a fusión para que houbese un poder financeiro en Galiza que non fose absorbido por entidades de fora. Creo que outros intentaban, quizáis tamén a través deste recurso, promover. Pero tamén queríamos unha fusión para cambiar formas de funcionar que, bueno, eu creo que hai exemplos coñecidos por parte de todos, non? De como os representantes dos impositores nomeados por sorteo eran sempre os mesmos, de como determinadas familias, determinados grupos de interese eran realmente os que xestionaban no seu propio beneficio as caixas, como a obra social pois se dedicaba non precisamente a fins sociais, e si a outro tipo de finalidades. Iso é o que queríamos cambiar tamén. Eu pregúntome, esta fusión, tal e como se está levando adiante, vai asegurar iso? Iso estará asegurado se se aplica a lei galega. Se se aplican as incompatibilidades que establece a lei galega, se renovan os órganos de goberno como establece a lei galega de caixas. Pero dixen antes, o recurso foi un recurso político. Claro que foi, porque un recurso que agora se ve co auto, inda que o auto non presulga o fondo, pero bueno, se algunha indicación dá, non? De cal é o bon dereito neste caso, pero claro que o auto tamén é moi oportuno. Díctase cando vence o prazo de 5 meses, e o goberno nos anuncia, o auto foi comunicado o martes, aínda non foi publicado no BOE, e o goberno nos anuncia hoxe que mañán, venres, é dicir, 3 días despois da comunicación do auto, vais a aprobar por decreto lei a reforma da lei orgánica, da LORCA, da Lei de Organización e Reguladora das Caixas de Aforro, da lei básica en materia de caixas a nivel estatal. E vaise reformar, bueno, pois para, de acordo con ese pacto da Moncloa, non, entre o señor Rajoy e o señor Zapatero, facilitar a privatización das caixas, facilitar a súa conversión en bancos, que podan eliminar a obra social, funcionar a través dunha fundación, e seguramente para evitar tamén, en todo isto que estamos falando, a plena aplicación da lei galega, porque claro, até onde vai chegar ese decreto lei, verémoslo mañán, pero seguramente un dos contidos dese decreto lei é, como xa establece este auto do Tribunal Constitucional, vaciar de contido a potestade e o poder que ten a Xunta de Galiza de impedir que as caixas galegas señen absorbidas por entidades de fora, seña a través de fusión ou seña a través de fusións frías, de SIP, non? Entón, claro, se o Tribunal Constitucional despois da sentencia do Estatuto xa non tiña o crédito moi elevado, eu creo que despois desta actuación e despois desta sincronía, non, que casual non debe ser entre o Tribunal Constitucional e o Goberno español, pois, home, penso que a súa credibilidade non gaña precisamente enteiro, senón todo o contrario. Señor Puy. Sí, o tema efectivamente dá para moito. Estamos falando dun auto que levanta a suspensión, pero a pregunta é por que o Goberno elixiu o procedimento previsto na Constitución en xeral para regulamentos, non para leis, que conlevaba a suspensión automática. E claro, o primeiro que fai o tribunal é dicir, mire, non era preciso suspender toda esta norma. E ademais, lle di primeiro que suspenderon artigos que ni siquiera se cuestionan, e ademais di que prácticamente todo o demais pode entrar en vigor. Entre outras cousas, a renovación prevista para xaneiro que tería rematado en marzo. Por lo tanto, se o Goberno Central non tivera presentado un recurso que agora o propio Constitucional di que tivo un efecto suspensivo que non era en absoluto necesario, e por eso levanta a suspensión desa transitoria, non teríamos o suposto problema que agora di que ten que resolver a Xunta. Efectivamente, aquí hai un problema dos tempos, porque as transitorias, como digo, consisten en adaptar a norma ao tempo no que se aplica. Efectivamente, esta norma, concretamente a renovación, tiña que estar rematada en marzo, e estamos en xullo. Pasaron 7 meses. Por que? Por culpa dun recurso que agora o Tribunal Constitucional di que foi suspensivo sin necesidade, porque estaba perfectamente conforme a lei que esa norma seguise vixente.
sin necesidade de entrar no fondo, que concretamente no tema da renovación, por certo, o Tribunal Constitucional tamén é bastante expresivo, porque di que se recurra a transitoria primeira, pero non a segunda, e que a transitoria segunda é unha renovación parcial que se axusta perfectamente á doctrina deste tribunal, digo así, de forma prácticamente literal. Por tanto, efectivamente hai un problema nos tempos. É verdade que os tempos de xaneiro, febreiro e marzo non son os tempos de xullo porque se produciron, insisto, non só acordos privados, non só un acordo fundamental para a economía do país, que hai unha fusión que está en marcha e que xa ten xenerado esa fusión algún acto, algunha actuación pública que ten validez, que ten, ademais, moita trascendencia e moita importancia, como é, por exemplo, o acceso aos fondos do FROB. Por lo tanto, eu creo que, efectivamente, haberá que pensar en como solventar ese problema da transitoriedade, pero eso, por suposto, que non quere decir que a lei, no seu conxunto, o corpo de artigos da lei está prácticamente vixente no seu conxunto. Eu mesmo incluso me atrevería a decir algo, que algún artigo que parece que está, por exemplo, o de non autorizar un SIP, eu creo que a Xunta, coa lei, coa parte que está vixente, aínda ten capacidade para decidir se un SIP se leva adiante ou non. Por exemplo, pois simplemente autorizando as delegacións que se fan noutra entidade, eso está na lei, eso é un SIP, e, por tanto, hai algún acto formal no que a Xunta todavía mantén a capacidade de controlar o SIP. O que se discutía nese artigo era as condicións que se poñían para a autorización do SIP, que é o que está discutido, non a capacidade de Xunta, que eu creo que a mantén. Por tanto, o que hai é unha fusión que está en marcha, unha fusión que no seu protocolo vai a respectar o corpo central da lei, que non se vai a modificar, nin se vai a suspender, nin, como di o alcalde de Vigo, se vai a meter en ningún conxelador, e o que haberá que ver é, xustamente como consecuencia dun recurso que suspendeu o ritmo normal de aplicación da lei, pois haberá que ver como se adapta a aplicación normal da lei ao novo tempo no que estamos, unha vez que se produciron actos que teñen trascendencia pública importante. Pero, Pedro, a lei non era unha lei de caso concreto, non estaba pensada para ser aplicada nun momento determinado e para un suposto determinado. Non, desde logo, as transitorias non, Pedro, non. As transitorias o que permiten e o que están pensadas é precisamente para facilitar a transición entre o dereito que se derroga e o novo dereito que incorpora a nova lei, pero non di que iso teña que ser nos meses de xaneiro, febreiro e marzo. Pero di 2 meses, e pasaron 7, non estamos no mesmo momento. Bueno, ben, pero unha suspensión é o que é unha suspensión, é dicir, queda suspendida a aplicación da lei, tamén, por tanto, esta disposición. Eu creo que non quedou suspendida foi a capacidade das caixas, da Xunta e das forzas políticas de conseguir unha fusión, que era importante. Bueno, era importante a fusión e as finalidades desa fusión, porque non será para seguir igual que antes, non? Será tamén para cambiar o modelo, será tamén para... No, pero quero decir, para que haxe unha participación pública directa a través de representantes designados xa polo Parlamento. Que vai pasar cos representantes que xa designou o Parlamento? E que xa están nomeados. Señor Izaga, sí. Vamos a ver, que eu teño claro que a lei estaba prevista para facer a fusión de determinada maneira, a fusión fíxose de outra, porque non se suspendeu esa capacidade que tiñan as caixas e as propias entidades políticas e sociais en Galicia de actuar nese ámbito, e, por tanto, agora se produce un problema coa aplicación cando menos do período transitorio. E seguramente só hai, pero cando menos dese período transitorio. E eu creo que sobre eso, sobre o que hai que buscar unha solución pragmática, que eu xa digo, eu creo que do punto de vista técnico seguramente pode haber varias solucións e que nos permita facer compatibles ambos procesos. Aí, sobre o que planteaba a señora Aymerich, eu creo que é unha pregunta que legitimamente nos podemos facer todos e que eu creo que hai oportunidade de aclarar, que cando remate ese período de 2 meses sin suspensión, vamos a ter órganos de goberno das caixas de acordo coa prescripción da lei que está aprobada e que está vixente casi na súa totalidade? Pois eu creo que é unha pregunta legítima, porque seguramente, eu non o sei, pero seguramente incluso os procesos de renovación que tiña que ter habido nas caixas nos últimos meses por remate dos mandatos de algún dos membros das súas asambleas, etc., non se fixeron. E posiblemente haxa que facelos de acordo con a nova lei. Vanse facer ou non? Porque se se fan, desde logo está chocando, digamos, con un proceso de fusión que incorporaba unha continuidade para o conxunto das cúpulas das caixas durante un período, que a mí, xa digo, me sigue parecendo excesivamente amplio, dixeno naquel momento e sigo dicindo agora, porque unha vez que a nova caixa empece a funcionar, o normal
é que nun plazo de tempo breve haxa un proxecto único, un mando único e, por tanto, os novos dirixentes das caixas teñan capacidade para determinar este novo modelo e esa nova función das caixas que deben cumplir, levala adiante, non? Pero que en todo caso hai un proceso en marcha con esas características e iso tampouco podemos negalo e mirar para outro lado. Eu me quedo coas palabras do señor Puig dicindo que aí temos unha dificultade e que hai que resolvela, que é justamente o que planteamos nós. Alguna cousa máis? Eu espero que a dificultade non seña, como dixo o señor ministro Camaño, que determinado dirixente das caixas pode estar na caixa até cando el queira, non? Claro, non vai a ser, foi o fiscal xeral, sí, foi o fiscal xeral do Estado, efectivamente, é outro ilustre xurista galego. Neste enterro non ten ninguna vela, me dá impresión, non? Bueno, algunha pode ter, pero efectivamente, outro ilustre xurista galego vinculado ao PSOE, pero supoño que a dificultade non será esa, non? Porque tamén sería complicado e sería difícil de explicar que a dificultade no fondo fose que determinadas persoas que xa rebasaron o límite de idade ou que determinados cargos políticos en activo que están nos órganos de goberno das caixas queren seguir. Home, pois mire, se a dificultade para aplicar a lei é esa, pois francamente, non? Eu creo que encontrar unha solución aplicando a lei e mantendo o sustancial do protocolo non debería ser tan complicado. Non debería ser tan complicado. Non ten por que ser. Eu simplemente parece que para rematar quería decir dúas cousas. A primeira é que, en todo caso, o que debe quedar claro é que se hai un problema é como consecuencia dun recurso que agora o Tribunal Constitucional di que non tiña sentido telo posto con carácter suspensivo. Porque o problema ven do recurso. Non ven de que a lei dixera cousas que non estaban ben, porque iso é o que acaba de recoñecer o propio auto do Tribunal Constitucional. E a segunda, non, pero no caso este concreto, que é o único que se di que pode haber unha contradición entre a fusión. Hai un problema do punto de vista organizativo. Os dous primeiros que mantén a vixencia son de carácter financiero, hai un de carácter organizativo no que tamén entra o Tribunal Constitucional para manter a súa suspensión e que afecta, digamos, o propio proceso de renovación. Non. De forma limitada. Os conselleiros independentes. Claro, por exemplo. Non, pero entón se aplica a lei sin ese inciso que está suspendido. Xa sabe, en todo caso que afecta eso. Pero eu o que quería decir é que tamén a efectos tamén ilustrativos da audiencia, que é conveniente saber que cando hai un proceso de fusión entramos tamén nun período especial, extraordinario, do que é o propio goberno das caixas. É dicir, a propia lei, por exemplo, contempla algunha excepción ao cumplimento ordinario da lei, por exemplo, que o Consello de Administración sexa o conxunto da integración de dos Consellos de Administración, cando a propia lei marca un número máximo de membros e unhas cotas, etc. De feito, estes artigos foron aplicados en Galicia, na operación que deu lugar a Caixa Nova. E, neste caso, curiosamente coinciden as datas, o Consello e os órganos de goberno de Caixa Pontevedra, no momento da fusión en Caixa Nova, estiveron 3 anos sin renovarse. Quere dicir que unha cousa é un período ordinario de xestión da Caixa e outra cousa é un proceso de fusión. Reconocerás comigo que non hai máis alá dese artigo, non artigo, sino dun artigo que di que o número de membros de vogais do Consello de Administración pode ser superior ao que se fixa, non hai ningún outro. É dicir, todo o resto dos aspectos ligados á fusión de carácter organizativo durante un período transitorio non están previstos na lei. Non están previstos, pero non estaban tampouco cando foi Caixa Nova. Non hai unha dificultade. Non hai unha dificultade. Hai unha dificultade evidente. Porque a propia lei o que prevé é a participación da Xunta e máis do Banco de España precisamente para supervisar que o protocolo se xusta a lei. Evidentemente unha dificultade. Ti non te pronunciaches, vamos a ver, ti o que intentas é de alguna forma navegar para xustificar que, bueno, sen afundirte efectivamente, inda que o mar estea proceloso, pero é para xustificar de alguna maneira. Alegrámonos de que o Tribunal Constitucional levantase a suspensión que pesaba, que pairaba sobre 8 dos artigos impugnados, pero, bueno, agora como xa temos un protocolo non imos aplicar a lei, porque, claro, Núñez Feijóo se pronunciou nese sentido. Perdón, Pedro, Núñez Feijóo dixo que o protocolo prevalece sobre a lei. Como? Non dixo iso. Sí. E a señora conselleira de Facenda veu dicir algo. O que dixo foi algo que eu comparto, que o goberno cumpla as leis e cumpla os seus acordos. Xa. O mesmo cando anima os alcaldes a empadronar como residentes os emigrantes, tamén cumpra a lei. Como cando levamos o acordo político que alumeou a lei de caixas, que sabes perfectamente que foi un acordo que se cumpriu. O que cumpre neste momento é aplicar a lei. Adaptar o protocolo á lei. E son cuestións de detalle, cuestións pequenas. Non vai quedar afectado sustancial, pero hai que adaptar o protocolo á lei.
Evidentemente, Bueno, Carlos, pues eso iso non hai é o que hai que dúbida facer. diso. Bueno, pero parece que moita vontade non hai por parte do Partido Popular. Bueno, porque insisto que estamos falando da lei e do réxime transitorio. Sí, sí. Bueno, das caixas volveremos falar e a volta da publicidade cambiamos de argumento, falamos da reforma da lei da CRTVG.